Moitas gracias, señor presidente, señoras e señores diputados, señor conselleiro de Educación, moi bo día. O proxecto que hoxe se vai aprobar non vai merecer o voto afirmativo do grupo parlamentar do BNG, e vou intentalo explicar brevemente. Nos entendemos que o proxecto que hoxe se quere aprobar é un sistema universitario galego sen suficiencia financiera, sen autonomía real, que renega do idioma propio, é un sistema universitario galego pouco participativo, elitista e controlado ou coa pretensión de ser controlado polo poder político. Non se entende de outra maneira que a práctica totalidade das enmendas apresentadas polo BNG non foran tidas en conta no informe da ponencia, ao seren rexeitadas polo Grupo Parlamentar Popular, que ostenta evidentemente a maioría. Tan só, curiosamente, unha emenda número 34 que presentamos foi introducido na exposición de motivos, emenda que curiosamente falaba de pular polo ensino público universitario e a investigación e defender os sinais de identidade de Galicia. Isto, evidentemente, foi aceptado, si ben no texto articulado desmíntense os desexos desta emenda presentada polo BNG. Houve tamén, iso é certo, unha transacción na emenda número 14 que permitirá, entendemos nós, a mobilidade voluntaria do persoal universitario que boa falla facía. Pero, lamentablemente, rexeitáronse 32 enmendas apresentadas polo BNG, máis a maior parte das enmendas apresentadas polos máis grupos. Con este proceder, nos entendemos que se vea ás claras a intención por conquerir, ou mellor, por non conquerir, un proxecto de lei consensuado entre todos os grupos presentes na Cámara Parlamentar. E para nós o resultado é unha lei do sistema universitario galego que non é merecente do noso voto afirmativo, porque non é o proxecto de lei do sistema universitario galego que o noso país precisa. Se o Grupo Parlamentar do BNG presentou unha emenda nun principio á totalidade, nós entendemos que esa emenda que presentamos sigue sendo vixente por canto é un proxecto de lei, digamos, non acorde co noso país. Nós vemos 7 razóns fundamentais para desbotar este proxecto de lei. A primeira, porque é un proxecto de lei que sigue reflexando unha falla da ambición do sistema universitario galego. Ven a ser nin máis nin menos cunha refundición da normativa vixente en materia universitaria, cando debera abordar con ambición todas as políticas públicas necesarias para garantir a coherencia e sustentabilidade do sistema universitario galego. O BNG considera que o texto de lei debera contribuir a fortalecer o sistema universitario de Galicia, porque o ensino universitario é un servicio público fundamental para o servicio da nosa nación, cousa que non o vai a ser con este proxecto de lei que hoxe se vai aprobar. Este PDL debera cumprir o obxectivo de pular polo ensino público universitario e a investigación que se realiza nas universidades do noso país, cousa que non fai. Debera defender os sinais de identidade de Galicia e o enraizamento na sociedade galega, contribuindo á formación da cidadanía e achegando coñecemento á sociedade. Debera, pero non o fai. O BNG considera unha falla de ambición, por tanto, porque non se acredita nas posibilidades do sistema universitario de Galicia. En segundo lugar, este proxecto sigue atentando contra a autonomía universitaria. Ao limitar a autonomía financeira, o sistema universitario camiña cara á reducción de diferentes programas de investigación,
cara á redución drástica de persoal docente e tamén de persoal investigador, en base a decisións económicas externas á universidade. Ademais, as competencias autonómicas de ordenación do sector universitario non xustifican certos preceptos que entran no terreo da autoorganización da propia universidade. Neste proxecto non se camiña cara á democratización e participación da sociedade nos organismos da universidade, senón que se pretende un claro control político da mesma. Si se rexeitaron as enmendas número 10 e 13 que a presentou o BNG sobre o Consello Galego de Universidades que pedían ou pulaban por máis competencias para este organismo, si se rexeitou a número 11 na que non se quere 3 estudiantes que estén presentes neste Consello Galego de Universidades, si se rexeita a número 12 tamén do BNG porque non se quere que no Consello Galego de Universidades haxa un representante por cada grupo parlamentar presente no Parlamento. Nós entendemos que non se quere que haxa, digamos, un Consello Galego de Universidades participativo, como non se quere tampouco un Consello do Estudantado Universitario Galego que planteaba a emenda número 17 do BNG. Rexeitando a emenda do bloque número 18 e 19, non queren no Consello Social que haxa 9 membros deste Parlamento, que é o que ostenta, digamos, a representación de todo o noso país, e 3 máis da Xunta, senón que queren mellor que haxa unha maioría clara da Xunta con 6 representantes, mas outros 6 a repartir. Tamén se rexeitaron de que este equilibrado no Consello Galego no Consello Social de Universidades a parte, digamos, patronal e a parte sindical. Prefiren que a parte patronal teña, digamos, un número superior á parte sindical. Hai unha terceira razón e o proxecto que se nos presenta sigue renunciando a estruturar un sistema universitario galego integrado e equilibrado. Efectivamente, as enmendas que o BNG presentou a 4, 5, 6, 9, 10 e 16 que foron desbotadas pretendían introducir garantías de oferta completa de titulacións axeitadas, pretendían dar competencias ao Consello Galego da Universidade e aproveitar as fortalezas que o propio sistema universitario galego ten e tamén o financiamento de estruturas comúns, pero todas estas enmendas, xa digo, foron tamén rexeitadas. Non existe para nós unha visión de conxunto do sistema universitario galego integrado e equilibrado, cando nós pensamos que a Galicia debera interesarlle un sistema en que as 3 universidades actuasen con visión de país, atendendo os principios de cooperación, de colaboración e de planificación conxunta dos retos que se lle formulen, tanto a Galiza como ao sistema universitario. O normal sería, pois, garantirlle ao sistema universitario galego aproveitar todas as fortalezas de todas as grandes áreas de coñecemento docente e investigador. Nin sequera se regulan estruturas comúns existentes como a Comisión Interuniversitaria de Galicia, o Consorcio de Bibliotecas e Universitarias de Galicia, e tampouco se avanza na creación de novas estruturas comúns nen de mínimos servicios universais que deberan estar garantidos no sistema universitario galego, como son residencias, bibliotecas, atención á discapacidade, etc. Introducen a maiores, como cuarta razón para o noso rechazo, o cabalo de Troia das universidades privadas, mentras se renuncia a darlle pulo o pulo que merece a nosa universidade pública, ábrense portas á universidade privada para que poida facerse pouco a pouco coa parte de negocio na que se quere convertir os servizos públicos. Non entendo de outra maneira o rexeitamento á emenda número 3 que o BNG presentaba. Deterioro da universidade pública, efectivamente, é o que se ve debaixo deste proxecto de lei. Recortar, recortar e recortar en financiamento, en personal docente, en investigador, etc. A merma da calidade da universidade pública pola falla do apoio decidido por parte da Xunta traguerá como consecuencia o camiño da preparación do negocio da universidade privada. Hai unha razón máis, non se garantiza a sustentabilidade financeira do sistema universitario galego. Nesta lei
tiñan que introducirse solos de gasto e medidas de garantía do sistema universitario de universidades públicas. Tamén a existencia de certos servicios básicos garantidos, como poderían ser as bibliotecas, lugares de estudio, atención á diversidade, residencias universitarias, etc. Pero rexéitase a emenda número 27 do BNG para non comprometerse con prazos claros co financiamento de I+D no sistema universitario galego e chegar a un PIB do 3% nuns anos determinados. Rexéitase tamén a emenda 28 que é o plano de investimentos universitarios, que debera ser un instrumento financiero que garantizase infraestruturas, equipamentos e garantir a programación universitaria de Galicia. Este plano de carácter plurianual debera ser a garantía de servicios básicos para atender á comunidade universitaria. Tamén se rexeita a emenda número 29 do BNG, que con ela pretendía un plano de financiamento que debera garantir un nivel suficiente para a prestación dun servizo de calidade, tanto na docencia como na investigación de acordo cos parámetros das universidades do contorno europeo. Lamentablemente non se ve aquí un plano de financiamento claro. Hai unha razón máis, como é que se retrocede conscientemente na protección do galego como lingua propia do sistema universitario galego. O artigo 2 suprime o recoñecemento que no mesmo artigo 2.5 da lei anterior consideraba o galego lingua propia da universidade. O sea, que o que hasta ahora era a promoción do galego lingua propia de Galiza como idioma vehicular no ensino superior, na investigación científica e na creatividade artística e cultural, señoras e señores diputados, queda suprimido. Lamentablemente, rexéitanse a emenda 1, 2 e 22 sobre este particular que o BNG presentou por entender que nun país normal cumpre recoñecer que o galego é a lingua propia do noso sistema universitario, tal e como xa o recoñecían hasta ahora os seus propios estatutos, potenciando a súa utilización como lingua vehicular do ensino da investigación superiores e habilitando legalmente o seu coñecemento como requisito de acceso para os postos docentes e de servizo, para garantir os dereitos lingüísticos dos usuarios do ensino superior. Hai unha última razón, e xa vou rematando, na que se renuncia a crear un modelo de persoal propio do sistema universitario galego, tanto docente como investigador, que teña en conta as especificidades propias da Universidade Galega. Pola importancia da carreira investigadora, a lei que hoxe debatemos debera abordar a creación dunha escala de persoal autonómico que unifique o réxime xurídico do persoal que xa está na actualidade prestando os seus servizos en infraestruturas dependentes da administración autonómica e os que poidan estar nas universidades, nos Sergas, por exemplo. Esta lei debería regular esa adscripción pola situación especialmente grave na que se atopan os investigadores. Pero, evidentemente, non o fai e rexeita esa emenda número 24 do BNG, na cal pretendíamos pular pola carreira investigadora. Na opinión do BNG, desde logo, non é de recibo o feito de que Galicia, que dispón dun sistema universitario galego concreto moi importante no concerto do Estado e dispón dun persoal investigador recoñecido internacionalmente, como lamentablemente saltou hai uns días no periódico o caso de Diego Martínez Santos, formado en Foz e en Compostela e que anda por Xenebra e por Holanda, e que a Sociedade Europea Física declarouno como mellor investigador experimental menor de 35 anos. Efectivamente, a nivel europeo é o mellor, o de máis calidade, pero Galicia non pode permitirse o luxo de formar investigadores como este, recoñecidos a nivel europeo, xa vou rematando, señor presidente, e desperdiciar un capital humano que nós necesitamos. Resumindo,
No texto articulado que somete a consideración persisten grandes eivas. Primeiro, renúnciase a recoñecer o galego como lingua propia da universidade. Segundo, renúnciase a estruturar un sistema universitario galego de xeito integrado e equilibrado. Terceiro, atenta contra a autonomía universitaria en lugar de camiñar cara á democratización e participación da sociedade nos organismos da universidade. Cuarto, reflexa unha falla de ambición e de aposta clara pola universidade pública, galega e investigadora. Quinto, non se garantiza a sustentabilidade financeira do sistema universitario galego. E sexto, e por último e remato, renuncia á creación dun modelo persoal propio do sistema universitario galego e da carreira investigadora. Por todas estas razóns, evidentemente, o BNG, defendendo as súas enmendas que a mantén vivas, dícelle non a este proxecto de lei do sistema universitario de Galicia. Gracias, señor Pombo.